Isabel de Portugal, esposa do rei Don Denís e coñecida como Raíña Santa, era moi devota do apóstolo Santiago. Ao pouco de enviuvar, emprendeu a súa primeira peregrinación a Compostela, coincidindo a súa chegada coa festa do 25 de xullo en 1326. Na catedral e ante o arcebispo Berenguel de Landoria, presentou como ofrenda a coroa máis nobre que tiña, chea de pedras preciosas, e a colocou xunto ao sepulcro do apóstolo. En resposta e gratitude, o arcebispo regaloulle un bastón de peregrino e unha bolsa de esmolas. Este bastón sería o que se atopou cando se abriu a tumba da raíña en 1612 durante o seu proceso de canonización. Aínda que a Catedral Compostelá non conserva ningún dos agasallos que ofreceu a raíña, sí que hai constancia da relación e influencia entre Portugal e Galicia a través de obras como a Anunciación, atribuída ao mestre Pero, ou o Tríptico de Pentecoste, de Juan Luis López. A primeira é un conxunto de dúas figuras de pedra calcárea policromada, procedentes dun obradoiro de Coimbra, realizadas a principios do século XIV. A segunda, creada entre 1918 e 1920, é a última pintura importante realizada na catedral ata a data. Aínda que Santa Isabel non é o tema central da composición, o artista representouna sobre un fondo que a sitúa na cidade de Compostela, presentando a valiosa coroa que deixou como ofrenda.